Lei de Ohm, unha explicación nada científica. Ola, hoxe imos explicar a lei de Ohm, un rollo de lei que explica moitas cousas do funcionamento dos circuitos eléctricos. Como acabamos de dicir, a lei de Ohm ten que ver coa electricidade, e a electricidade ten moito que ver coa atracción. Todos entendemos o que é a atracción, ese fenómeno que nos fai sentirnos achegados ante unha persoa a vela, que fai que os cans corran detrás dos gatos ou os nenos larpeiros detrás do chocolate. Pois ben, a corrente eléctrica ten que ver coa atracción que producen os imáns, que é unha manifestación do fenómeno electromagnético. Pero nós ímonos quedar para a nosa explicación nada científica co exemplo do neno larpeiro. Imaginemos un neno larpeiro e unha tableta de chocolate. Mellor, imaginemos un montón de nenos larpeiros e un montón de chocolate. É doado imaginar o que vai pasar agora, non? Pois imaginemos que poñemos unha barreira infranqueable entre os nosos larpeiros e o chocolate, un muro, que impide que poidan chegar a eles, aínda que saben que están aí. E imaginemos que lles deixamos un camiño aberto polo que os nenos larpeiros poderán avanzar. Facémonos unha idea do que pasará. Ata aquí todo entendido? Imos profundizar un pouco máis entón neste tema. Igual que todos nós, os nenos larpeiros non sempre teñen a mesma fame, a mesma atracción polo chocolate. E isto, lóxicamente, afectará ao tráfico de nenos larpeiros polo noso camiño. Canto máis tempo leven sen probar o chocolate, máis tráfico haberá. Canto máis recente sexa a última enchenta, menos tráfico veremos. Por iso, poderemos dicir que o tráfico e a fame, que é a atracción que os larpeiros sinten polo chocolate, medran de xeito proporcional. Se un medra, medra outro. Se un decrece, decrece outro. Ben, agora imos deixar a fame de lado un momento. Imos supoñer que os nenos están medianamente famentos e que, polo tanto, hai un tráfico normal polo camiño, ni fu ni fa. Ben, pois agora supoñamos que polo camiño se lles pon unha peaxe. Todos estaremos de acordo en que, se poñemos unha peaxe moi alta, só os larpeiros moi famentos, ou moi ricos, pasarán. Pero se poñemos a peaxe baixa, serán máis os que se animen a saír polo seu apreciado chocolate. Pois isto, alguén que sexa matemático, diría que o tráfico e a peaxe son inversamente proporcionais, xa que, cando un medra, o outro decrece, e tamén ao revés. Xa que logo, falamos de tres factores a ter en conta para estudiar a lei de Ohm, que xa casi nos esqueceramos dela. Un é o tráfico, outra a fame, e outra a peaxe. E sabemos que o tráfico medra proporcionalmente a fame, e inversamente proporcional a peaxe. Isto foi o que Ohm observou e traduciu nunha aburrida fórmula matemática. Tráfico igual a fame partido por peaxe. Bueno, non así en realidade, senón que chamoulle intensidade ao tráfico que observaba, non de larpeiros, senón de electróns. E no canto de falar de fame, falou da voltaxe, que é como se denomina a atracción que os electrones negativos sinten polos protóns positivos. E no canto de falar de peaxe, falou de resistencia, que é a oposición que o conductor, camiño, ofrece ao paso dos electróns. Grazas a esta fórmula, como xa saberás ou aprenderás en matemáticas, puídose xogar cos factores de xeito que, coñecendo o estado de calquera dos outros dous, podemos coñecer o valor do terceiro, dando lugar a ese montón de exercicios de ecuacións que che piden que fagas. Grazas, señor Ohm.